Cada vez máis confrarías piden que os vixiantes poidan usar sprays de gas pementa contra os furtivos. Pero é unha medida efectiva? En que situacións poderán empregarse? Cacos gaseados. Oxe, no termómetro. Bueno, 12:39 minutos, xa yo adiantamos aquí no termómetro, cada vez son máis as confrarías que optan por armar os gardas con gas pementa para que non estén tan indefensos fronte aos furtivos. Estamos ben imaxe en directo nunha delas, na Pobra, onde Óscar leva meses con este as baixo a manga, por se acaso, e xa o empregaron. Con que resultado, compañeiro? Pois imos preguntarlle aquí a José Manuel porque efectivamente xa tiveches que usar un destes sprays, creo que en concreto este vermello de aquí, José Manuel. Por que tiveches que usalo? Que pasou? Bueno, pois se me vino unha situación que era grave para a miña integridade, o furtivo era violento, e non me quedou máis remedio que usalo, porque senón as consecuencias iban a ser maiores. Claro, era unha parella, creo que me contabas antes. Sí, era unha parella, e, bueno, pois nos quixeron agredir con unha ferramenta que utilizaban para furtivar. E, bueno, pois tuve que usar o spray. E no momento que usen o spray, pois decidiron como se desorientaron, non vían ca visibilidade dos ollos, pois entonces decidiron marcharse. Pero, bueno, que ao cabo de un rato vinos por a calle, estaban 15 minutos ou 20, estaban ben. Porque isto, claro, hai que lavarse un pouco a cara e tal, e despois dun anaco xa recuperas un pouco, pero sí que, de entrada, sí que dá un pouco de, non? Sí, entre 15 e 45 minutos suele durar o efecto, e, bueno, hai que botarlle auga aos ollos e un pouco tranquilizarse e fora. Botarlle auga aos ollos, amigos, xa sabedes, por se algunha vez vos pasa, pero o que temos aquí son dous sprays completamente diferentes. Un deles é un spray un pouquiño máis profesional, que me contabas que este vermello de aquí. Cal é a diferencia deste, José Manuel? Bueno, un spray de gel, que suele acertar un tiro, é como que dispara un chorro, que suele ser máis efectivo agora cara ao vento. Entendes? Este aerosol, o aerosol, pois, se hai un poquinho de vento brisa, pois, sueles expandir máis e, ao mellor non acertas tanto. Pode ter efectos, pero máis sinxelos, con menos efectos. E creo que este, que foi o que tiveches que usar, sí que deixa unha marquiña, verdad? Deixa unha marca, porque a veces de noite non ves o que vai agredir, entonces despois velo na calle, ca claridade, e ves que se leva unha marca, pois efectivamente é moi probable que sea esa persoa. Unha ferramenta como esta contra os furtivos é bastante útil, porque os furtivos non veñen de coña, os furtivos van un pouco agresivos ás veces, non? Sí, correcto. Para min é unha ferramenta moi positiva, é moi útil a hora de disuadir o furtivo e, bueno, pois axuda moitísimo no tema do noso traballo. Entonces, bueno, pois pode servir para que ti non leves un golpe bastante grave. Porque falamos, amigos, de que ás veces veñen armados con sachos, con rastrillos e de todo. Veñen armados cas ferramentas que utilizan para furtivar e, bueno, un golpe dese, pois é un golpe que che pode ocasionar que sí que é gravísimo para o noso tema de traballo. Entonces o spray vale como defensa en ese aspecto. Aí o tedes, amigos, temos primeiro en xel, que é un pouco máis preciso, temos este en spray, que pode ser un pouco menos preciso, porque o vento pode expandilo un pouquiño máis, pero, amigos, o que dixo José Manuel, é unha ferramenta moi útil para a loita contra os furtivos, porque nunca se sabe, amigos, aquí tiveron moitos casos nos que os furtivos chegan e aínda intentan darche, así que tes que ter un mecanismo de defensa como este, verdad, José Manuel? Correcto. Aí está, compañeiros, pois desde aquí, con estes dous xeles que temos por aquí para loitar contra os furtivos, despedimos a conexión desde esta maravilla de paraíso de Pobra do Caramiñal. Pois, sen dúbida ninguna que para iso, bueno, grazas, Óscar, José Manuel, aí o vemos, satisfeito con ter, bueno, pois esta arma para estar máis seguro, máis blindado fronte aos furtivos. E claro, hoxe quisemos preguntarnos aquí con o noso experto en defensa persoal, con Marcos Bermúdez, benvido de novo, Marcos. Moitas grazas. Claro, que ferramentas, aquí temos un muestrario, teñen, bueno, pois a xente que traballa na seguridade privada, non? Que vemos en tantos comercios, centros comerciais, agora que falábamos de pequenos furtos, pois para blindarse, non, Marcos? Porque algo teñen que ter os homes. Teñen que ter algo, aparte dos seus coñecementos que lles dan na súa formación e demais, teñen elementos pois de protección individual, os EPIs que se fala sempre en prevención de riscos, entre eles temos un chaleco anticorte, antipinchazo. A desgraza é que a maioría deles o teñen que comprar eles do seu bolsillo. Este sería anticorte, antipinchazo, pesa, Anticorte, antipinchazo, sí. É un chaleco que leva por dentro unhas placas metálicas para precisamente evitar
o tema de que... Isto quen o leva, Marcos? Estos suelen levar vixiantes de seguridade que están en zonas, vamos a dicir, conflictivas, donde hai drogodependientes e demais, e pode ser xente que leve, pois eso, unha xeringuilla, que poden ameazalos ou intentar pinchalos, e tamén xente que traballa na noite, ben por fora ou ben por debaixo da roupa ou por fora, identificados ca súa placa de vixiante, no caso de que sean vixiantes, para precisamente nas... Isto blíndate contra un disparo? No, contra un disparo non? Contra un disparo non. Esos levan unhas placas e son antipinchazo e anticuchillo. Temos algo aquí que nos blinde contra un balazo? Para un balazo teríamos que levar un chaleco que non deixa de ser igual ou parecido ao outro. O que pasa é aínda máis duro, señoras e señores que nos están vendo. E que por dentro o que leva son as placas balísticas. Pero que barbaridade, chámame a atención, Marcos, o que pesa isto. Tes que estar moi tocho, para aguantar este peso, moverte así. Non tanto, hai que acostumarse a él, dependendo do nivel balístico que teña, tamén é o peso que leva o chaleco. Entonces, as placas balísticas é o que vai a evitar que as balas penetren. Aquí temos dúas balas, vale? Dúas balas que foron disparadas. Así de deformada. Foron disparadas contra un chaleco antibalas, extraídas do mismo, e como quedaron ao impactar contra o chaleco. Pois mira, aquí están vendo, señoras e señores, que pasada, pois completamente deformada esta bala despois de impactar contra este chaleco que teño aquí, que de verdade eu non podo con él, estou floxa. Non é para telo nos brazos, é para levalo posto. Claro, pero que isto así non me che quita, moita... O problema, ou a ventaxe que temos do chaleco é que moitas das ferramentas que necesitan para traballar poden ir colgadas do propio chaleco en vez de na cintura, para os complementos que tenen que levar, como pode ser as defensas, as defensas, no caso dos servicios que estén autorizados as armas de fogo, ou... Estos detectores de metais, non, que sempre vemos nas... E os grilletes, non? Isto que vemos na serie, nas pelis, non, Marcos? Sí, donde son utilizados para restringir os movimentos. Non necesariamente ten que ser unha persoa detida, sino unha persoa simplemente... Isto é fácil de por, Marcos? Si temos un pouco de técnica é fácil, si non temos un pouco de técnica é bastante difícil. Hai que traballar, é como cualquier ferramenta que temos en un traballo. Hai que entrenar con ela. Isto nas pelis e nas series poñen o momento. Cando un se deixa poñer é fácil de poñer. Probamos a por uns grilletes? Pois probamos sin ningún problema. Temos algún voluntario para ver se lle poñemos os grilletes? Bernardo Montaña, beso moi decidido. Pero non roubei a crema solar, Non roubaches nada, non? De momento non roubaches nada. Veña, probamos a colocarlle os grilletes para que nos ensines, Marcos, unha maneira sinxela sería, se o individuo colabora, poñelo de espaldas a nós, que cruce as más sobre a súa cabeza, que apoyas máis na cabeza, aí acercaríamonos desde atrás con total seguridade, controlaríamos as súas mans, os seus dedos que estarían entrecruzados e agarraríamos, pondríamos unha parte do grillete. Ese se pon bravo, Se el se pon bravo, traballamos co grillete. Que Bernardo está en forma, traballamos co grillete e pasamos... ¡Que veña o meu abogado! Cuidado aí, cuidado. Aquí, cando ven, cuidado ca chaqueta, que túa, aí estamos. Teríamos o grillete, controlaríamos polo grillete, e unha vez que o temos reducido e demais, pois faríamos o parte que correspondería, chamaríamos as forzas e corpos de seguridade para que se fagan cargo do detido, e se está máis colaborativo con nós, pois collemos, entonces... Isto ten unha chapa aí, Bernardo, que se nos queda engrilletado porque queda de programa. Estámoslo facendo o máis rápido posible polo tempo, pero se non teríamos que ter un control, pasaríamos do control de atrás a poñelo aquí diante, dame outra man, e outra man a pondríamos do revés, así que se vexa ben, e teríamos o detido para entregarlo á policía, de maneira que se ten que firmar algo, ten a súa man para poder firmar, e se ten que recoller algún documento, ten a man para recoller. E nunca perderíamos o control sobre o individuo ao ter o grillete agarrado. Se el se resiste con xirar os grilletes, empezamos a controlalo porque se lle clavan no seu cúbito, no seu radio e lle incomodan. Que yuyu, sentirse esposado. Mamá, son inocentes. Se non te portaches ben, quedas así toda a mañá. Que pasada, Marcos. Pois, podemos xa desengrilletar aquí o noso compañeiro. Pois, non impresiona, pesan os grilletes, non, Bernardo? Sí, é unha sensación de... Sensación de incapacidade, impotencia. Sensación de estar, bueno, e ademais moi curioso porque nos acabas de amosar, Marcos, dun xeito moi gráfico, seguro que están a casa flipando como a nos aquí, que hai que ter práctica efectivamente para manexar
estos grilletes e deixar inmobilizado pois alguén perigoso, claro, supoño. Unha persoa capacitada e entrenada non lle debería de levar máis tempo de 6 segundos en poñerlle os grilletes a unha persoa. 6 segundos, Bernardo? Estamos falando de que, en canto poñemos o primeiro, temos que avanzar rapidamente. Poñer o segundo, para qué? Porque se unha persoa que colabora lle damos tempo a pensar, temos que ter en conta que unha vez que a persoa está engrilletada é cando perde a súa libertad de movimentos. Perde a súa libertad porque vai a ser detido probablemente, e perde a súa libertad de movimentos. En ese momento é cando pode pensar, e por que me estou deixando? Entonces, claro, dar canto unha máis patada, rápido un codazo. seamos o efectuar un grilletamiento, menos capacidade de reacción lle deixamos. Xa que nun principio te deixaches, xa non che deixo pensar. Claro. Pois hai que entrenar para poder poñeros. Para facelo en 6 segundos.